somos alumnos de cultura científica de cuarto da ESO, vamos a opinar sobre o papel da muller na ciencia. Que te motivou a estudiar ciencias? A ver, bueno, pues vai a ser moi fácil contestar a esta pregunta. Decanteime por estudiar química porque en COU, acórdome que chegara unha profesora nova aquí ao Monte Castelo, que eu estudiei neste centro, e, bueno, viña con unhas ideas así moi orixinais, e unhas clases moi dinámicas, moi atractivas, e, bueno, hasta que a verdade que non tiña moi claro o que estudiar. A min gustaronme sempre as matemáticas. Tiven, además, un moi bo profesor, Gonzalo Sueiro, que motivounos moitísimo, vale? E fixo que víramos que as matemáticas era un xogo. Entón, eu toda a linguaxe matemática sempre me chamou moitísimo a atención e por unha parte, eso, as matemáticas. Sentíame moi a gusto coas matemáticas, vía como explicaba o mundo real, e despois era parte como de un xogo que decías, todo se vai explicando, e no instituto xa ves outros razonamentos e cada vez me gustaba máis, sentíame moi cómoda. Para mí non era estudar, senón como un pasatempo. Bueno, había que dedicarlle tempo, pero eu disfrutaba e gustábame ese campo. Cando tiña clase de matemáticas, para min era diversión. Cando facía a tarefa na casa, para min o facer matemáticas era un descanso entre estudiar outras asignaturas que si me costaban. Entonces, bueno, entendía, razonabas, e para min era un xogo. Entonces, bueno, seguín con eso hasta que decidín. Motivoume porque sempre quixen saber o porqué das cousas. E ademais, pois tamén gustame axudar aos demais, e por iso decidín estudar enfermería. Gustábame psicoloxía, gustábame, bueno, diferentes cousas. Pero esa profesora realmente foi a que me decantou para facer química. E despois no instituto, astronomía. Tiven optativa a astronomía e aí quedei absolutamente enganchada. Tamén foi a época dun gran divulgador, que foi Carl Sagan. Sí, estudiei físicas. E o seu libro Cosmos, que aínda o teño desde que tiña, 13, 14 anos. As series de ciencia ficción, os libros de ciencia ficción, bueno. A física en concreto non me gustaba, había demasiado utilista. É dicir, está ben, non? E, de feito, a física utiliza as matemáticas, pero as matemáticas sempre vai por libre, sempre é explicar as cousas simplemente polo feito de explicar. Hai moitos modelos matemáticos que igual non se utilizan hasta incluso centos de anos despois. Realmente, a ver, que a min gustaba máis as matemáticas que a física, pero despois todo o tema da astronomía foi quizá o que me conduciu a acabar estudiando físicas e non matemáticas, porque sí que consideraba que podía ter unha formación como máis específica para todo o tema que me interesaba, que era todo esa pregunta sobre esas preguntas, ¿no? Sobre o universo e que necesitaba unha contestación e non sei, bueno, aí foi, por eso estudiei físicas e non mate. É que era o que máis me gustaba e non me supoñía esforzo. Tamén, quizá, o profesor que tuve, sobre todo, no que era antes a EGB, é que lle entendía moi ben. Entonces, claro, iso é fundamental. Logo chegou un momento cando houve que decidir que dudaba con física, porque ese ano tamén me gustou moito, pero dixen, non, levo toda a vida querendo facer matemáticas e non vou a cambiar agora, e non me arrepinto en absoluto. Que opinas desde o punto no que estás agora do papel da muller na ciencia e da ciencia quizás neste país? Bueno, a muller na ciencia e o home tamén, en xeral, neste país están pouco visibilizados, porque, bueno, en ciencia realmente invírtese pouco, e o pouco que se invirte, pois, ou non se ve ou se ve moi pouco, está pouco divulgado, eu creo. Eu penso que ha mellorado moito, vale? Bueno, un de meus referentes na ciencia é Margarita Salas, non sei, bueno, eu penso que é bastante coñecida, é de Asturias. É unha bióloga que nos anos 70 pois investigou sobre a bioloxía molecular, o ADN, e foi unha pionera como muller na ciencia. Todas esas mulleres que a fallanos pois meteron o pé na ciencia pois son as que han feito que a día de hoxe pois poda haber mulleres na ciencia e a muller pois poda estudar, poda traballar e estemos onde estamos.
Pois mira, eu cando estaba estudando na universidade, na Facultade de Matemáticas de Santiago, pois eu estudiaba en teoría de neis e módulos, estudiei pois, o teorema de Noether. E claro, eu estudiei no normal, bueno, era árido, a minha parte de álgebra me gustaba, e despois, foi uns anos despois, cando eu descubrín que Noether non era un matemático, que era unha matemática, e eu quedeme asombrada, e dixen, mira, non influye o sexo, non, pero sí que e foi cando estudiei sobre ela, leín solo. Noether foi unha matemática alemana, tamén moi importante en física, e resulta que na Universidade de Gotinga estaban en contra de que ela entrara, os filólogos estaban en contra, porque era muller, simplemente era do século XIX, e era muller, e despois tuvo aínda dificultades, porque ao ser de ascendencia xudía, na época da Segunda Guerra Mundial, pois, bueno, despois sí que emigrou a Estados Unidos e aí sí que se puido desenvolver todo o seu potencial. A ver, vou subindo polas escaleiras e vou polos pasillos e vou lendo os nomes, a veces paro a ler, a ver, porque a maioría son nomes que non me sonan de nada. Eu, a única muller que, mentras fun cativa, que conocí, Marie Curie, que, bueno, todo o mundo, porque era a única que aparecía nos libros. Claro, isto tamén quere dicir algo, que non aparecían máis mulleres. O caso de unha científica, de unha física, que é Jocelyn Bell, que foi co-descubridora dos púlsares. Os seus compañeiros foron premiados co Premio Nobel e ela negouselle. Vale, esa sempre foi algo aí que chamou bastante atención no mundo científico, é moi criticado. Que sucede? Que era unha rapaza nova facendo a súa tese e sempre que buscas algo do que sería o efecto Matilda dentro do que é a ciencia, pois este nome desta persoa salta aí, e desde o punto de vista científico da astrofísica é unha muller importantísima. As mulleres, no que é a ciencia, por exemplo, na hora da investigación, pois sí que tenen un pouco máis complicado. Bueno, pois, digamos que se unha muller quere ser nai, despois vese penalizada, porque durante hai un certo período pois, que non estás para, digamos, competir ao mesmo nivel, e eso pois, non se ten en conta. Eu penso que a ver, que si que se unha muller pois ten doenzas menstruais, hai xente, non moitas mulleres, pero hai xente que ao mellor ten alguna enfermidade no útero e por iso pois logo ten máis dor durante as menstruacións e demais, e penso que é un dereito que se estás mal, pois podas coller unha baixa, non? Gustaráme velo ben e ver que realmente se lle vai a dar moitísima máis importancia da que se lle dá agora mesmo, porque penso que todo se queda pois, en palabras moi bonitas, pero que en realidade, despois, a hora da financiación de todos os proxectos de investigación, a xente pasa bastante mal. De feito, hai moita xente que despois de ter un recorrido moi longo ven na carreira, despois cos estudios doctorais, postdoctorais, se atopa que non ten un traballo de calidade neste país como investigador e ten que acabar índose. A ver, esperemos que eso cambie. A miña experiencia díceme que a mesma oportunidade ten o home e a muller porque eu a tuve. Sin embargo, eu só conozco donde estuve traballando, a empresa pública. Nunca traballei nunha empresa privada e non sei, polo que oigo, si é diferente traballar un home ou unha muller porque os sueldos son diferentes, pero, bueno, eu, por suerte, é algo que eu non me tocou vivir. Eu en min nunca o notei, estou falando xa de fai moitos anos. Eu creo que non, a día de hoxe, non, ao mellor fai tempo puido velo, pero bueno, eu xa non o notei. De feito, na miña facultade éramos máis mulleres que homes. En matemáticas e en física eu creo que por aí andaban tamén. Fan a carreira, queren empezar todo ese estudio doctoral ou postdoctoral e despois ven compaxinar todo eso con a vida familiar, é pero que moi complicado, e unha vez que quedas aí como un pouco durante unhos anos, te descolgas de todo isto, despois é pero que moi complicado volver a engancharte. Está claro que se necesitan novas xeracións e necesitase un cambio de modelo, igual que hubo un cambio de modelo de familia, pois antiguamente a familia entendíase pai, nai,
os fillos e estaban os avós, pero ahora todo o mundo é como máis individualista, non existe tanta tribu para criar, con lo cual, claro, os novos bebés que nacen non están un pouco, vas en precario, e entonces esas baixas son necesarias, pero ao mesmo tempo tenen que asegurar os dereitos da muller. Ahora mismo eu creo que hai máis mulleres que homes, por exemplo, en educación. Aquí neste centro somos bastante máis profesoras que profesores, co cal, bueno, ese campo creo que non ten problema. Sí que é certo que, por exemplo, nas tecnolóxicas, eu que dou tecnoloxía, vexo que hai sempre moito máis alumnado masculino que femenino. Despois, os alumnos que van facer as enxeñerías, pois tamén, aí sí que ao mellor, non sei exactamente por qué, ten máis tendencia a ir alumnado masculino que femenino. No meu ámbito, que é o dos cuidados, é a enfermería, e dou clases aos auxiliares de enfermería, pois é un mundo de mulleres. Desafortunadamente, porque eu penso que hai homes que son moi bons cuidadores tamén. Por exemplo, na miña clase, na que eu imparto docencia, pois son todo, agora mesmo só hai un home, son todo mulleres. Eu penso que sempre será relegado pois o que é o cuidado das persoas á muller, non? Pero ben, que tamén poden vir homes e que hai moitos homes que son moi bons cuidadores. Como crees que se pode traer a unha persona da nosa edad estes cursos que non ten moi claro que facer a estudiar algo que ten que ver coa ciencia? Efectivamente, claro, eso xa vai un pouco nos gustos de cada un. A ver, que en todas as promocións hai máis e menos, non é dicir que agora vayamos sempre a peor, sempre houve xente máis díscola, máis disruptiva, sempre houve xente máis pasota, xente moi implicada, sempre hai alumnos e alumnas de todas as características. O que sí cambiou un pouco a sociedade, e eu levo un pouco con isto que parece un pouco machacona, é que agora vivimos nunha sociedade do inmediato. Eu cando, por exemplo, a miña filla non tiña acabado un esquema e entonces a solución, pedimos no WhatsApp de padres que manden unha foto do esquema que estaba sin acabar. Cando na miña época non acabábamos algo, esperábamos ao día seguinte para pedir a libreta e copialo. Entonces é eso. A ver, penso que como profe de tecnoloxía, que realmente eu son profe de tecnoloxía, non son profe de física e química. Entón, a ventaxa de ser profe de tecno é que sí que tes toda esa parte práctica que motiva moitísimo o alumnado. Eu considero que é unha sorte ser profe de tecno, porque ademais non nos aburrimos como profes de tecnoloxía, porque sempre temos un montón de cousas novas que van xurdindo e que temos que poñernos ao día. Mesmo nos últimos anos foi todo o tema de impresión 3D, todo o tema de Arduino, programación, que sí que veo a dar como un empuxón moi grande a nosa forma de dar as clases. Eu penso que é moito máis atractiva para o alumnado. Hai pautas a hora de, tes un currículum para dar, entonces aí sí que adaptaste ao que che dicen, porque, ao final hai que dar isto e isto, non? Entonces sí que te adaptas. Sin embargo, despois na clase cada un decide como facelo, a que darlle máis importancia. A divulgación é fundamental e despois o intentar facer clases amenas, dinámicas, participativas. Como en min influeu tanto tamén esa profesora, eu entendo que nosotros en xeral influímos moito tamén nas vosas decisións. Entonces, sobre todo, intentando facer atractivo ese campo. Transmitir esa idea de que aínda queda moito por descubrir, moito por explicar, que as cousas son as que son, porque en terceiro da ESO hai que aprender polinomios, porque non sabemos potencialmente quen vai ser o próximo inventor, o próximo matemático célebre. Entón, todos necesitamos saber de eso. Entón, é un pouco transmitir que aínda que non nos parezca aplicable en ese momento o que estamos aprendendo, que en algún momento nos vai ser útil. Desde logo, saber razonar e entender para min é fundamental. É dicir, eu é que a veces desgañito meu creo porque quero chegar a todos.
e sempre hai unha razón para dar un paso, e eu quero que ese paso, esa razón dese paso quede claro. Sei que non chego a todos, é que uns días chego mellor e outros días chego peor, porque, bueno, tampouco non sempre che sale a clase como quixeras. Eso por un lado. Por outro lado, o tema de punto crítico, pois sí, e a mí non me molesta que nun momento dado pois me digan, a ver, pois isto non o entendín e intento explicalo de outra maneira, é dicir, non me cerro, é dicir, no, teño que explicalo así e así, no, busco diferentes camiños, o objetivo sempre é chegar ao máximo número de alumnos, que te entendan o máximo número de alumnos.